Sabedes como funciona o timo da pomba? Bueno, pois moi atentos porque lle imos a explicar, Bernardo. Sí, manchannos cun líquido que semella un excremento dunha pomba, ofrécense. Arrancamos, por certo, falando dos ataques do lobo, porque xa temos cifras dos ataques deste cánido o ano pasado. Máis de 3.000 cabezas de gando danadas, un dato que non pode ser máis elocuente. O día a día dos que teñen que convivir con este animal. Bueno, hoxe luns comeza unha semana que xa os expertos din pois que pode ser unha semana horribilis para o Partido Socialista. Hoxe dixe que arrancan esta tarde ás 6, que é a hora, non, a que está citada Begoña Gómez aí nos xulgados de Plaza de Castilla. Que podemos agardar desta cita? Como vai transcurrir ese momento? Pois é unha cita moi de trámite, se queredes entendelo así, de maneira procesal. Deste anuncio de Donald Trump. Bueno, en 30 segundos un anuncio e vemos os efectos de que un tractor fora de control bata contra unha capela en Guitiriz. Vémolo agora, un anuncio, estamos de volta. Grazas, Belén, a ver se a poden arranxar pronto. Bueno, continuamos. Imagínense vostedes que teñen un accidente co seu vehículo e que nese momento non hai que dar parte á Garda Civil, pois se decatan, ou máis ben se decata a Garda Civil, de que en realidade non teñen vostedes unha póliza, que tiñan contratado unha especie de póliza fantasma. Bueno, pois moi atentos porque, como lles contábamos ao inicio, a Policía Nacional ten xa constancia dunha treintena de denuncias de persoas estafadas na provincia de Lugo, sobre todo. Grazas, Alba, para que ninguén caíamos nese timo. Bueno, é tempo da froita de oso. Como veñen os prezos? A volta da publicidade, vémolo. 1:26 minutos, estaba falando Octavio de que Vico está namorado, que non pensa noutra cousa que Morgana, pois ímoslles a falar despois da publicidade dunha nova tendencia amorosa que lle chaman xa os expertos soleimmún, que quere dicir irte de viaxe agora en verán, pois só en vez de ca túa parella. Falamos desta tendencia de máis cousiñas a volta da publicidade. Non se movan que volvemos xa aquí no termómetro. 33 minutos da mañá, que seguimos en directo no termómetro e queda menos para ver onde se vai a nosa botella de moda. Mira como lo hacen, verdade? Con ese rosa termómetro que poden levar para a súa casa e refrescarse este verán con merchandising de moda. Enviade fotos vendo o programa doxe e vemos para quen vai nuns minutos. Bueno, sabedes, ti sabes que isto de soleimmún? Claro, honeymoon e lúa de mel. Claro, soleimmún, claro, solos, efectivamente. É a nova tendencia agora, señoras e señores, irse de viaxe, tendo parella, pois sos sen ela. Disfrutar esta tarde, hoxe, por certo, os deportes do telexornal trasládase a Burela, tamén terán cumprida información na Radio Galega deste Mundial de Fútbol, a ver que pasa con España hoxe, non? Claro, a ver que tal esa estrea. Bueno, antes falábamos desa tendencia de marcharse só, sen a parella de vacacións, e por iso lanzamos agora esta reflexión primeiro á rúa. É certo que agora as parellas como que loitan menos pola súa relación que antes, digamos, había máis parellas estables? Preguntámoslles primeiro.